tal, saúdos, moi boa noite, benvidos a Vía V, e martes 8 de xullo. Luís Barón García Mañá, moi boa noite. Boa noite. Académico correspondente da Real Academia Galega, ex xefe superior de policía, comisario de policía, escritor, moitísimas cousas, entre outras, impulsor tamén dese territorio mítico do que imos falar hoxe, mítico e físico, que é o Couto Mixto, e que este pasado fin de semana celebraba ese acto que todos os anos trata de fixar a memoria do que ali aconteceu neste territorio da fronteira entre Ourense e Portugal. Segue a ser un territorio descoñecido, unha experiencia descoñecida o Couto Mixto, Luís? Home, sí, sigue sendo o Couto Mixto algo máxico. A proba é que esta última semana, o sábado pasado, moita xente acudiu por primeira vez ao lugar, quedou engallolada pola dureza da serra, polo decadente do lugar, pero tamén pola maxia da historia esquecida, esa historia que se intentou esquecer, perderse a memoria, e que agora estamos intentando que agrome de novo e que sirve tamén para darlle un pouco de autoestima aos veciños. Bueno, pois imos coñecer un pouco con detalle a través deste vídeo que imos ver a continuación a orixe do Couto Mixto e un pouco a peripecia histórica deste territorio que eu confeso moita xente do equipo de Vía V que non coñecía que era isto do Couto Mixto e que están engallolados tamén con esta historia do Couto Mixto entre Ourense e Portugal, nese territorio mítico que case sempre son as fronteiras. Donde Galicia y Portugal pierden el nombre están las parroquias de Santiago, Rubiás y Meaus, al sur de la provincia de Ourense, hoy concellos de Baltar y Calvos de Randín. Por aquel entonces, la República Independiente de Couto Mixto se establece en torno al siglo XII. Muchos de los documentos de su origen fueron destruidos. Cuenta la leyenda que una reina portuguesa huyó hasta este lugar embarazada y allí dio a luz amparada por los paisanos. Cuando los suyos vencieron, como premio, otorgó la independencia. Esa es la leyenda. La realidad es que hasta mediado del siglo XIX el Couto Mixto fue un estado democrático ajeno a las coronas de España y Portugal, 27 kilómetros cuadrados. Sus habitantes no estaban obligados a adquirir ninguna nacionalidad, convivían portugueses, españoles y vecinos que no optaban por ninguna de las dos. Por eso se les llamaba mixtos. Su población llegó a rondar los 1000 habitantes. No tenían que exhibir documento personal alguno, tampoco pagaban impuestos, ni a España ni a Portugal. El comercio era libre, podían cultivar libremente incluso el tabaco, no aportaban hombres a los ejércitos, ni siquiera en tiempo de guerra, y las autoridades españolas y lusas no pisaban el Couto. Allí mandaba un juez, elegido democráticamente en asamblea por los parroquianos, reunidos en el atrio de la iglesia de Santiago Matamoros, la capital del Couto. Un arcón de madera en su sacristía servía de archivo. Rubiás era la parroquia de mayor tamaño y Meaus su núcleo económico y comercial. Allí vivía el juez que ejercía como presidente de la República. Y es que el comercio era, junto a la agricultura y la ganadería, su principal sustento. Hasta el Couto llegaban fugados de la justicia en ambos países, buscando derecho de asilo. El Couto Mixto estaba prácticamente aislado entre montañas. De allí salía una ruta conocida con el nombre de Camino Privilegiado. 6 kilómetros hasta la localidad portuguesa de Turém, sin control de los carabineros españoles ni de los guardias portugueses. A lo largo de su trazado nadie podía ser apresado, ni se le podían intervenir mercancías, ni siquiera el contrabando. Era el camino al paraíso. El Couto era, por buscar un parecido razonable, una pequeña Andorra, y así lo fue hasta la ley de lindes incluida en los tratados de Lisboa de 1864. El territorio empezaba a ser incómodo. Con su disolución se intentó marcarlo en el olvido, sobre todo tras la Guerra Civil. Varios estudiosos, entre ellos Luis García Mañá, intentan ahora recuperar su historia. Una historia de casi 7 siglos que muchos gallegos y portugueses desconocen. Bueno, unha historia apaixoante que non sei por que atrapou nos anos 90, finais dos 90, a Luís García Mañá. Que había na historia do Couto Mixto que lle interesaba o señor Mañá? Bueno, pois o que había era fundamentalmente a xente do común, a xente dali mesmo. Eu son fillo dunha muller que ten neste momento, neste entre 99 anos, e vive, aínda ten cabeza, pois que naceu non no Couto Mixto, pero preto, en Randín. Ela contaba xa neses contos que se contaban na cociña da casa cando eu era neno e tal, pois contaba que había unha xente que eran os mixtos, que era moi brava, etcétera, etcétera, pero non me sabía describir con precisión. O que pasou é que cando eu, anos despois, estudiei Dereito, facendo a asignatura ou estudiando a asignatura de Dereito Internacional Público, tuve que facer un traballo sobre os lindes e atopei o Tratado de Lindes e mira ti por onde apareceron xa
os artigos que determinaban que o couto mixto quedaba na pose de España no canto de outros povos, que se chamaban os povos promiscuos, que eran os que se traspasaban a parte española, porque eso non tiñan a mesma natureza, pero a parte española deses povos traspasábase a Portugal. Daquela decateime de que aquelo era certo, de que a miña nai algo sabía do conto. Bueno, me pasou o tempo, afondei, e logo, pasados os anos, pois empecei a atopar documentos no Arquivo Histórico Provincial, no Arquivo do Ministerio de Asuntos Exteriores, no Arquivo Histórico Nacional. Tuve a boa fada de estar destinado en Madrid, no barrio de Salamanca, fun o xefe de distrito, ali está precisamente o Arquivo Histórico Nacional. Bueno, empezaron a encaixar as pezas e a reconstruir unha historia moi interesante que imos tratar de desmenuzar no transcurso desta conversa. No ano 2000, Luis García Mañá escribe a primeira edición de Couto Mixto, unha república esquecida. Quen decidiu que se esquecera o couto mixto e por qué? Pois os poderosos. Os poderosos... Por que incordiaba? Por que incordiaba? Incordiaba porque no século XIX hai un sentido positivista das cousas. Non se poden entender as cousas a medias. Non pode haber unha fronteira indefinida. Eso que logo quedou un cacho indefinido que ainda está hoxe, a zona de Olivenza. Pero de todos os xeitos non se entendía eso. E ese sentido, esa filosofía positivista fixo que se puxeran de acordo os dous reinos daquela, porque daquela non era a república a portuguesa aínda, e decidir a nomear embaixadores, neste caso comisionados, para tratar de arreglar as fronteiras. E efectivamente arregláronas. Eles, de feito, o Marqués de la Ribera por parte de España e o Duque de Loulé por parte de Portugal, eles deronse unha aperta enorme ao final do chollo, como se fixera unha gran cousa. Decían por rematar un enojoso asunto. Esa era a súa expresión. Teronse unha aperta enorme, seguro que foron a xantar e pasaron moi ben. Pero non tuveron en conta os dereitos seculares daquela xente, nin tiveron en conta cousas que hoxe, destos ollos dun nacional de calquera dos dous lados, pois pareceríanos que estaban estragando uns dereitos fundamentais daquela xente, os dereitos a optar. Imos empezar polo principio porque todo parte dunha lenda que se apuntaba no vídeo, unha lenda dunha princesa que chega preñada a esa zona concreta. Como é esta lenda, Luis? Bueno, a lenda é lenda, polo tanto, queda aí. O que pasa é que as lendas casi sempre se pousan sobre cousas reais. Realmente falan dunha raíña que ven fuxindo de Portugal e nas extremas, naqueles piricoutos, a Serra do Pisco, a Serra de Pena, que polo inverno hai neve moitas veces, pois tivo as dores do parto e tiveron que escondela os veciños dali. Bueno, falan que deu a luz un fillo que no seu momento foi un elemento, falan incluso de que foi San Rosendo. Falan incluso de que foi San Rosendo. Bueno, en fin, pero sexa como sexa, parece que o que si foi certo é que esa muller, noutro momento xa máis bondadoso da súa existencia, pois conseguiu que se lle deran uns dereitos aqueles povos. Eu non estou de acordo. Eu creo que aí estáse confundindo cousas que teñen que ver con Inés de Castro, que esa sí existiu, unha moza galega casada con un rei portugués que non chegou a reinar de viva, pero reinou de morta, ela está en Alcobasa. Bueno, eu creo que se mesturan cousas da tradición oral e da realidade histórica, pero o certo é que o couto mixto naceu porque estaba nun lugar pobriño. Claro, século XII, estamos falando, cando arranca esta historia tan maravillosa. Que pasou no século XII e cales eran os privilexios dos que gozaban os veciños desta zona? No século XII o que pasou é que nace Portugal, que nace tamén polas rifas dunhos curmáns, dunhas irmás e posteriormente dos fillos das irmás, de Dona Teresa e Dona como era Urraca, e que logo isto evoluciona, pero faríamolo longo, e acaban sendo os fillos Alfonso Enríquez e Alfonso VII, pois os que son curmáns, que son os que rifan, e a intervención da Igrexa, unha vez máis, do Bispao
do Bispao de Braga, sí. pense a forza que tiña naquel momento, e vía a competencia que estaba a facerlle Compostela e a política, as que deciden que o Papa lle dé a carta de natureza a ese reino que agroma do condado portucalense e que vai ser o reino de Portugal. Os reis portugueses quedan sendo vasalos do Papa. Pero que pasaba coas fronteiras? As fronteiras daquela non estaban delimitadas como xa vemos, non había marcos nin naturais nin non naturais, non había nada, era todo o reino de Castela e León e dependía da vasalaxe de quen tirase, do nobre que tirase máis dun lado a outro. De xeito que o que pasou é que aquela terra de montaña, aquela terra montesía, dura, que na coñeza, que ten unha fermosura enorme, pero que non deixa de ser montaña, mala para as colleitas, non se dá de todo, de interior, de moita altura, pois non tiña o mismo interese que podía ter as terras de Ribeira. Desa maneira, aquelo foi quedando aí, pero que as vicisitudes das batallas e das guerras familiares foron conseguindo algúns privilexios que se materializaron logo xa no século XV. Preguntabas antes cales eran, pois eran desde o privilexio de acudir ás feiras e mercados da redonda, do entorno, da contorna, sin ter que pagar licencias nin permisos de ningún tipo, o de escoller nacionalidade ou mesmo non ter ningunha, porque cando viron que por un pé de Portugal, unha que de Galicia ou é de España, posteriormente, isto pasaos os séculos, lles prexudicaba, o que fixeron foi cincelar e liquidar, porque vían que era máis oportuno tal. Bueno, por outro lado, pois o dereito de asilo para certos reos da xustiza, pero non para todos. Non para todos. Hai que pensar que estaban vinculadas por alá a Casa de Braganza e por aquí a Casa de Monterrey, o non pagar tributos, non había ningún tipo de trabucos de tributos a fiscalidade, utilizar armas de fogo e tal, en fin, unha serie de dereitos. Privilexios e unha forma de funcionar que, claro, visto cos ollos de hoxe, pode parecer que non tiña ningún mérito, pero había casi un sistema de democracia na época da que estamos falando. Como era este sistema? Como se gobernaba aquilo? Eu creo que era un dos grandes privilexios, porque independentemente das súas vinculacións os nobles dunha parte ou doutra, de Galicia ou de Portugal, eles podían escoller os seus líderes políticos. Efectivamente, o líder máximo era o que eles chamaban xuiz gubernativo e político. A denominación xuiz era moi común daquela, non? Pero realmente era o gobernante, o gobernador do couto, non? Que ademais normalmente recibía o respaldarazo do noble de turno, non? Ou dos nobles de turno. Escollíano cada 3 anos, xuntábanse as cabezas de familia, todavía a democracia era imperfecta, non estaban as mulleres aínda nin a xente nova, pero si os vellos, as cabeceiras de familia, nun chan que se chama a veiga, e ali escollían entre os povos o seu líder gubernativo e político. Houbo 4 aldeas no Couto Mixto, o que pasa é que unha desapareceu, pero apareceu nun documento que eu atopei xa hai tempo, que era a aldea de Pena, que estaba no cumio do monte. Esa xa non existe, quedan Santiago, Rubiás e Meaos. E estes líderes políticos estaban apoiados polo que se chamaba os homes de acordo, que había 2 por cada pobo, que eran os delegados en cada pobo do xuiz, que de alguna maneira axudaba tal. E ainda había unha persoa máis que era como unha especie de alguacil, que era o executor das ordes que procedían dos outros, que normalmente funcionaba por meses ou por... Un sistema sofisticadísimo para a época, probablemente incomparable o que estaba sucedendo, acontecendo no resto do entorno. Nada que ver co que estaba acontecendo na parte de aquí e na parte de alá, digamos. Había un camiño que falábamos tamén no vídeo, que era o camiño privilexiado. Que era o camiño privilexiado? O camiño privilexiado era un carreiro de montaña que aínda hoxe existe, que por veces límpano e tal, que ten pois uns 5 kilómetros aproximadamente ou algo máis, que unía as poboacións do Couto Mixto coa aldea portuguesa de Tourén, pasando por terras de calvos de Randín,
debaixo dun castelo que se chamaba o Castelo da Picoña, que agora só quede o alicerce, e que nese camiño nin os guardiñas portugueses nin os guardias españoles, daquela ao principio aínda non existía a Garda Civil, porque a Garda Civil é de 1844, pero durante séculos nunca podían ser feitos presos a xente, os veciños que pasaban co que fora. Era como unha zona franca, digamos, no que non se podía intervir, produtos moitas veces estancos. Pénsese co sal, por exemplo, era un produto estanco hasta a Revolución de Setembro de 1868, e o sal era vital. Eles fornecían de sal a boa parte da provincia de Ourense e a parte da provincia de Lugo. De todo o que leva investigado Luis García Mañá en torno ao Couto Mixto, que o que máis lle sorprendeu? Que descubrimento foi o máis abraiante para vostede? Bueno, hai cousas moi curiosas. Por darlle un pouquiño de gracia ao asunto, contarei, pois, por exemplo, que gastabanse os cartos en pedir licencias ao Vaticano, a Roma, para poder casarse entre eles, porque como querían guardar os seus privilexios e conservalos, eran endogámicos de todo. Entonces casaban curmáns con curmáns e tal e cual. En Seica, según contan as crónicas que eu lín antigas, eran uns clientes estupendos da mitra ourensá, porque desde o punto de vista eclesiástico sí que pertenecían á diócese de Ourense. Non sei como evolucionou o idioma, non sei se tamén foi, se pode facer unha investigación de como ese galego portugués do século XII de algún xeito ali conservouse, non sei, pregunto. Bueno, hai traballos de toponimia neste momento que están aí e que xa se publicaron e que efectivamente falan un pouco da toponimia, pero da toponimia e da lingua, non? Realmente ali falouse sempre o que se falaba de ambas as dúas partes, que era o galego da raya, que entendíano tamén os da lá como os da cá, os da alén como os da aquí. Teñen que pensar que non é igual o sur de Portugal, o centro de Portugal, co norte de Portugal, nin é o mesmo, tampouco, a mesma forma dialectal a que se fala no sur de Galicia que no norte. Máis cousas. Por lo tanto, o galego siga a ser, foi ese galego da raya o idioma fundamental. Falaba desa cousa curiosa de que esa endogamia obligaba a pedir dispensas papais permanentemente para que se autorizaran matrimonios entre curmáns, pero supoño que tamén eses privilexios de alguna forma frenou as diferentes oleadas migratorias que supoño que afectaron históricamente o resto do territorio. De algún xeito estaba máis fixa a poboación ali? Eran conscientes dos seus privilexios? Sí, eran máis pobres do que serían hoxe se existiran. Hoxe a súa riqueza sería seguir existindo con eses privilexios que daquelas non lle daba grandes ventaxas, pero que hoxe sí que ya estaría. Pense nada máis que estuveran como Andorra e que tuveran uns regímenes fiscais de exención ou mesmo particulares. E que esa comparación con Andorra di moito tamén do que somos neste país, pois da incapacidade que nese momento tivemos de que ese territorio prosperara cara a un Estado, por exemplo. Está claro que Andorra, que recoñezo que é maior, eu estuve ali e tal, pero que era moi similar daquela, e que o seu estatus actual ven dunha lei que se publicou 2 anos despois da lei de Lindes, de 1866. É certo que se aveña toda a tradición de atrás, pero quero decir, as fronteiras marcáronse en 1866 nos Pirineos, por lo tanto, 2 anos despois. Sin embargo, ali conservouse as peculiaridades da fronteira. Por qué? Por unha razón, porque eran ricos os dunha parte e os da outra. Non tanto Andorra, pero sí os franceses, sí os cataláns. É porque os señoríos ali non se aboliron como se aboliron aquí. Porque por un lado estaba o obispo da Seu d'Urgell como copríncipe, quen lle iba a quitar a él o privilexio de ser príncipe e tal, e por outra parte xa estaba, digamos, primeiro foi o conde de Foix, logo foron as monarquías sucesivas, as distintas fasquías das monarquías, e logo a república, non? O presidente da república como titular. Quen lle iba a ripar a eles ese privilexio? Sin embargo, da parte de acá,
nos anos 30... A ninguén sacaba nada, ninguén gañaba nada mantendo eso. De 1800 e pico, nos 30, foi cando as leis de desamortización e tal estragan certos privilexios señoriais e aquelas casas señoriais que viñan de antigo en Galicia, porque en Portugal pasa o mesmo, tamén hacia 1834 tamén se remata cos señoríos por unha lei parecida, pois perden, digamos, a influencia que tiñan sobre o territorio, non? Dun lado e do outro. Quedaron como desamparados. En terra de ninguén, digamos. En terra de ninguén. Foi no momento en que viron que había unha serie de abusos, cando borraron as letras que tiñan as lumieiras das casas e todo eso para decir eu tendo esta nacionalidade ou tendo a outra, etc. Eles non tuveron, foron uns coitaos que ninguén se preocupou. Estaba na zona pobre do mundo coñecido daquela, digamos, do mundo que existía naquel momento. Ese exercicio de recuperación da memoria do Couto Mixto tamén está involucrando os propios veciños actuais desa zona. Temos un documento da Deputación de Ourense que fixo un documental relacionado con este asunto e nos interesaba recuperar un dos testimonios deses veciños que recoñece que efectivamente algo sabían, algo se transmitira de pais a fillos, pero non acababan de ter claro que era eso do Couto Mixto hasta que chegou xente como García Mañá. Bueno, pois eu alucinei, eu nunca pude supoñer, nin na miña edad, se sabía nada destas cousas. Sabían 4 personas maiores, pero realmente naquele momento nós non sabíamos nada deso. Cando dixo que estes eran independientes, que tiñan dereito de asilo, que se elegían democráticamente, que tiñan libre comercio, pois estas cousas daquelo a mí fixeron alucinar en concreto. De feito, empecé a investigar cousas sobre isto, non? Saber que os nosos antepasados foron os demócratas máis antigos despois da Edad Media, bueno, que non existía nada deso, que naqueles tempos xa se gobernaban por un xuez electo democráticamente por un período de 3 anos, 3 homes de acordo representando a cada pueblo, que tiñan un vigairo para impartir xusticia. Bueno, o que me chamou máis a atención foi o que me contou o señor máis vello de aquí, do Couto Mixto, un señor moi maior, que un día preguntándolle, dice, pero según usted, como apareceu o Couto Mixto tal? De onde saliu isto? E contestoume, fillo, eu voucho contar como o meu pai mo contou a min. E como o dile, yo contou a él. Este é que un día apareceu unha reiña fuxida, viña encinta, viña perseguida por uns cabaleiros e nós escondémola. Se a buscaban en Santiago, pasábamos para Rubiás. Se a buscaban en Rubiás, pasábamos para Miaus. E así a trouxemos escondida hasta que ganaron Ordela. Entonces, cando ganaron Ordela, viñeron a buscar, e cando se marchaba, dixo, non sei bordar o que nai detén, e deu-nos isto, a liberdade. Que pasa? Que como non se bote mal desto dentro dunhas anos, pois desaparecerá. Isto hai que cuidalo, había que promocionalo, e había que fazer de maneira que viñera xente aquí, darlo a conocer, porque realmente conocémolo 4 aquí alrededor de nós e nada máis. Deu-nos a liberdade. Emociona escoitar a este veciño do Couto Mixto e eu non sei se unha das partes máis gratificantes de todo este proxecto vital, así me atrevo a calificalo, é, bueno, pois alimentar a autoestima da xente que vive nesa zona. Mira, a autoestima é fundamental. Esta xente coñece perfectamente que Galicia non é homoxénea, que non é igual a Galicia do interior, que a Galicia do litoral, que a Galicia do norte, que a Galicia do sur, que hai distintas velocidades e saben perfectamente que a velocidade na que van eles é cativa, é pequena, de que están esmorecendo, de que poden desaparecer, de que están morrendo, sábeno perfectamente. E entón, agora, xustamente cando están nese momento de estrago xa, de esmorecemento da súa forma de vida cotía, neste momento aparece unha idea nova, nós non somos tan vulgares, nin somos tan corrientes, temos a nosa historia, e isto dalles un pulo para entenderse e enorgullecerse de ser
do país, daquel país dentro da Galaecia romana, porque estaba prácticamente no centro da Galaecia romana. Bueno, eles entenden eso como a liberdade. Efectivamente, hoxe terían unha liberdade da que non gozamos os veciños de España e de Portugal. E efectivamente teríana porque terían uns dereitos, nin daban homes a guerra, nin pagaban tributo ni nada, que os farían ricos. Na contra, en canto de ser ricos, de estar nun lugar privilexiado, están no cu do mundo, onde apenas chega xente, onde apenas chegan nada, non nacen nenos, os ventres das nais están secos, porque non hai xuventude, donde se ve efectivamente o que decía ese homiño, que o seu futuro está limitado. Coido que eles entenden ben que a liberdade estaba en manter todo eso, pero daquela ninguén se preocupou por eles e efectivamente pasou o que pasou, que estuveron esquecidos hasta outro día, pero claro, non cando chegas ao enfermo xa demasiado doente, non é igual que nos primeiros momentos da doenza. En todo caso, nestes anos teñen conseguido cousas moi importantes. Por exemplo, supoño que foi un día importante aquel que conseguiron que o Couto Mixto tivera recoñecemento oficial, porque foi recoñecido, valga a redundancia, polo Parlamento Galego e polo Congreso dos Deputados. Foi un momento especial aquel de dicir, bueno, conseguimos que o Couto Mixto conste oficialmente. Sí, evidentemente esa foi unha data que enorgulleceu moitísimo a xente, é que lle abriu, de alguna maneira, un novo universo pensando de que a cousa cambiaría. O certo é que non cambiou grande cousa, pero polo menos hai algunha actuación que outra, agardo que haxa moitas máis, para crear as condicións de vida que aínda non teñen. É dicir, é verdade que está moi retirado, pero hoxe ten boas comunicacións, pódese chegar, hai formas de vida que eu coido que están sin explotar e que poderían chegar. Ten unha historia interesantísima detrás que isto vende moito nestes tempos, non? É que Galicia estamos, como noutras cousas, sempre ca historia oficial, e a historia oficial contanos 4 cousas importantes, pero hai máis historias. Estes lugares máxicos, esa maxia que eu estou vendo, por exemplo, no monitor, que aparece que levantas a cal das paredes e aparecen unhas figuras interesantísimas, tardogóticas, etc. Esa maxia hai en outros moitos lugares de Galicia, pero na Galicia interior tamén, non somente esa dozura da Galicia do litoral, as Rías Baixas, senón a montaña, esas terras do contrabando, eses lugares de tantas historias, onde no ano 44 se estrellou un avión canadiense ou inglés con canadienses da RAF, ali morreron unha serie de persoas que din que ainda andan polo monte a súa ánima, esa maxia daquela Montesía, esa ainda en outros lugares. Estamos falando dun lugar de fronteira da Raya, que son zonas especialmente vivas, non? Son vivas. E sobre todo tendo en conta, bueno, as peripecias históricas dos dous países, cunha guerra civil en España, que supoño que tamén, os fuxidos. Claro, os fuxidos, esa era a zona moito de xente fuxida. Pois, efectivamente, moitos fuxidos, e non por razóns políticas, non solamente por razóns políticas, sino por fuxir da desfeita dunha guerra entre irmáns, non? E tal, houbo moitos fuxidos, unhos por unhas razóns e outras por outro, pero hai que pensar que hasta que España e Portugal se integraron no grupo de Schengen na Unión Europea, o contrabando era un dos modus vivendi máis potentes que lle daban vida non somente a xente do Couto Mixto, sino a xente de toda a Raya, non? E tal, lóxicamente, por si non fora bastante o que perderon co Tratado de Lindes de 1864, no momento en que esta realidade desa subeconomía e tal desaparece, bueno,
acabaron as súas formas de vida e a xente o que fixo Porque foi estamos falando acabar además de do que se emigrar. chama raya seca, que ni siquiera tiña outras oportunidades como poda ser a raya que fai fronteira co Miño, digamos, Sí. na que hai outras posibilidades Sí, económicas. non ten nada que ver. Claro. Quen coñeza a raya húmeda Claro. e a raya seca, Claro. a raya húmeda son 75 kilómetros, o río Miño fai 75 kilómetros aproximadamente de fronteira. Pero son doutra vitalidade, Claro, nada que doutra ver, riqueza, claro. incluso desde o punto de vista agrícola ou De outros ocupación, factores de ocupación climatolóxico, etc. Estos outros kilómetros que son 225 hasta o Penedo dos Tres Reinos, que está entre León, Sí. León, Zamora León, Ourense, León, Zamora, León, Castela, León, Ourense, Portugal, por eso lle chaman, é un fito natural. Hai moitos, aínda outro día os estuve vendo, na serra, non solamente están os marcos convencionais, sino hai moitos que teñen gravadas cruces e datas, que son moi interesantes. Eu outro día estuve no 125, e é unha maravilla ver aqueles tal. Pero Penedo dos Tres Reinos tamén. Eses 225 kilómetros non teñen nada que ver, son moito máis bravos, aínda que efectivamente a veces a montaña baixa conflúe, fai vales como Támega, pero é a vida máis dura, máis montesía, pero tamén riquísima antropolóxica e etnográficamente. Temos algún testimonio máis de algún veciño do Couto Mixto que creo que merece moito a pena escoitar? Despois dos tratados de Lisboa, pois aquí esmoreceu moito a población porque marchouse moita xente, por non dicir un 80%, marchouse toda a migración, primeiro pois as Américas, despois a Europa, e bueno, pois quedouse pois, con moi pouca población. A Guerra Civil, bueno, era unha ditadura, entonces eu penso que a xente, digamos, os nosos anceiros, os avós e os pais, pois relacionaron naqueles tempos de que, claro, foron a República, despois a Guerra Civil, e entonces foi unha cousa que quedou moi olvidada, moi aparcada, non se falou moito deso, por iso que a generación, digamos, dos nosos pais estuvolle máis ben casi un pouco prohibido, tiñan un temor de falar un pouco desta cousa. Parecíame increíble que sucedera, sí, hasta que xa tuve un pouquiño máis de... Cando empezaron a remover todo isto, entonces digo, mira, o que me contaban era verdad. O da arca que eu tampouco o quería, hasta que a vin. Parecía que che sonaba así unha leyenda lonxe, está aí. E despois que había libros escritos, que de feito o meu abuelo tiña un, pero fixeron desaparecer, non se sabe onde estará, firmado con letras de ouro. Eso era o que eu oía aqueles hombres de antes, que nos podían axudar un pouquinho máis, sobre todo a juventud. Bueno, a verdade que é emocionante escoitar aos veciños do Couto Mixto, que eu non sei nos seus soños, nos seus mellores soños, como lle gustaría que acabara este territorio, que quere que pase co Couto Mixto? Bueno, eu co Couto Mixto que quero é que pase o mesmo que con toda Galicia, e particularmente con esa Galicia máis desfavorecida que a de interior. Hoxe vemos a provincia de Ourense que se está deshabitando e que está perdendo todos os fundamentos da súa economía agraria e rural. Eu quixera que volver a ter o esplendor que tuvo nunha época, pero sei que esa é unha teima que queda todavía lonxe. Pero pode ser, é dicir, os soños son soños e non hai por que perdelos. Por lo tanto, algunha vez atenderán e aparecerá algo, aparte desa historia máxica e milenaria, aparecerá algo que faga que todos nos interesemos máis por eses anacos da nosa terra ou pola nosa terra en conxunto, primemos para que a xente se afiance e non vexamos pois esas imaxes de morte que parece que cando imos a un sitio deso, cando máis xente se xunta é cando hai o enterro dun velliño dos poucos que quedan, non?
Bueno, hoxe convidamos a Luís García Mañá para falar desta apaixoante historia do Couto Mixto, tendo en conta que o pasado fin de semana tivo lugar ese acto que fan todos os anos, pero, como decíamos, García Mañá atesora unha biografía apabullante, polo diversa e polo complexa. Decíamos que foi jefe superior de policía e comisario, licenciado en Dereito, escritor de libros, de moitos libros, unha vintena máis ou menos, creo que leva asinado, máis ou menos. Bueno, o último, comentábamos antes de empezar o directo, reflexións e experiencias dun xefe de policía. Imprime carácter isto de ser policía? Bueno, hoxe é certo que non viña a falar deso, pero a policía, como xornalismo, como a medicina e como tantas cousas, o noso traballo é sobre o factor humano, non? Traballamos coa xente, para ben e para mal, traballamos coa xente, evidentemente eso márcate, e cando despois de 44 anos de profesión que levo eu xa, ves que estás nese tramo rematando, pois van, de alguna maneira, vas reflexionando e vas decatándote de que o ser humano é complexo, plural, que non aprende, que sempre topa na mesma pedra, de que facemos as mesmas cousas, pero que, sobre todo, que non somos moi distintos uns e outros, que somos moitas veces consecuencia da boa fada de caer nunha boa familia, de ter unha educación, de ter unha serie de cousas, e non desa condición, o mellor biolóxica, que tamén marca a bioloxía, pero non exclusivamente. É dicir, que teñas a posibilidade de ter boa xente no teu entorno e que te coiden, e que non seas, digo no libro, pois un neno que tes a mala fada de non ter unha nai que te coide con mimos e que che diga que non, e incluso che dé unha zaupadiña ou tal ou cual, e te deixe ir de calquera maneira, pois lóxicamente vai marcar a unha persoa, mentras que si tes todos esos cuidados e esos mimos, seguramente e vos consellos e quen te dirixa e que che dé unha educación e te mande a estudiar e tal, seguramente vas a ter unha mellor proyección na vida. Supoño que vostede tivo ocasión de coincidir ca mellor parte do ser humano e ca peor parte do ser humano. Hai xente mala? Hai xente mala que fan cousas, está claro. E non hai que dubidar de que o peso da lei ten que actuar, non? Eso non hai que dubidalo. O que pasa é que a etioloxía ou a xénese desa maldade pode ser sair desa persoa, pero tamén, de alguna maneira, ben forzada por certas situacións que se non se diran, pois mitigaríase polo menos un pouco, non? Se non se diran. Pero eso non quere decir, eu sei que e ademais defendo que estamos nun xogo de liberdades no que hai que, sexas como sexas, teñas inclinacións pola razón que sea, desde o biolóxica, educacional ou outra, ou social, amigo, tes que xogar o xogo da democracia, o xogo da lei, o xogo da liberdade, e os teus caprichos e a túa liberdade ten que respetar a liberdade dos demais. Sinte que vostede é un policía pouco convencional? Digo para o estereotipo que moita xente poda ter dun policía. Non, o que pasa é que eu dediqueime un pouquiño a isto da pescuda histórica e xurídica, pola miña formación e por outras razóns, pero hai outros que son magníficos dibuixantes, hai quen canta, hai profesores de universidade entre os compañeiros importantes, hai de todo, porque eu coido que o bo policía é o bo cidadán, e o cidadán bo é o que vive cos seus concidadáns, que entende os outros cidadáns, non ser endogámico. Polo tanto, coido que isto non lle fai mal á profesión, pola contra, e penso que o millor é o que é capaz de penetrar no tecido social de calquera maneira, xogando ao fútbol, cantando nunha coral ou facendo outra cousa calquera, cociñando. Pídolle unha lembranza para rematar, o día máis emocionante da súa vida profesional. Eu estou cheo de emocións, eu digo como Pablo Neruda, confieso que he vivido, non? Tiven moitas emocións, pero casi sempre probablemente hai un momento. Eu teño un fillo
O meu fillo pequeno, que despois de estudiar a súa carreira universitaria, decidiu ingresar na policía, inspector, e o día que lle din o título, que me deixaron a min que yo dera, pois foi un dos días máis emocionantes da miña vida profesional. Pues emocionante en positivo, porque as emocións, que tamén, claro, as emocións duras pode tamén, haber claro, las duras. negativas. Pois Luís García Mañá, de verdade, un auténtico placer. Hoxe se trataba de falar un pouco polo miúdo do couto mixto, así que emplazámolo a que outro día falemos de outras cousas. Bueno. Unha vez que teñamos ocasión de botarlle unha ollada a este libro con este título tan apetecible, Reflexións e experiencias dun xefe de policía, o último título que firma noso convidado desta noite. Moitísimas grazas por acompañarnos, moitísimas grazas polas súas verbas e por esa reclamación. Casi non se nota nada que somos de Ourense, pero moitas veces hai que lembralo aquí. Graciñas, moi boa noite. Imos facer unha pequeniña pausa de publicidade, enseguida voltamos co que acontecía hoxe na capital de Galicia. Terceiro alcalde en 3 anos, todo un récord.